No se entiende tampoco a monarquía española, porque a monarquía española, y es un asunto complejo, incluso comprender por qué pasó esto, procede también de aquí, porque efectivamente, cuando hubo la conversión o islamismo do reino visigodo, igual que pasó en todo sur do Mediterráneo, o cuadrante noroeste, chamémosle, que herdaba o territorio máis ou menos do reino suevo, nunca se islamizou. Non hai ninguna mostra en todo o cuadrante noroeste de Pisuerga a Fisterra e do Cantábrico a Corea Central que indique que ali houbera diríamos un territorio dominado por unha potente Holanda, non en absoluto, e que incluso e que, por tanto, nega totalmente a idea da reconquista, tanto nos temos de vida, de tal manera que hubo simplemente diríamos, unha hexemonía nun momento determinado, no século XI, unha hexemonía do mundo cristiano na península, como se produciu tamén no Mediterráneo, e os reinos cristianos se expandiron para o sur, e ese foi o fenómeno que pasou. Por a historia de España tampouco a visita a Al-Ándalus, o sea, Al-Ándalus tampouco existe, teníamos a outro territorio ou a historia ignorada. Pois ben, as dinastías que gobernaron despois fora da de Galicia, procedendo aquí todas elas, os reis católicos eran Trastamar, os dous ademais, porque o avó de Fernando fora un Trastamara que, diríamos, de alguna maneira usurpou as dinastías catalás, se fixo co reino de Aragón en Cataluña, pero os dous eran Trastamara. E Trastamara non é máis ni menos que o título galego por excelencia, o condado de Trastamara, que tuveron os castros prácticamente sempre, e que non era hereditario, era concedido, pero era unha liñase, por así decirlo, que iba en paralelo á monarquía galega, da maneira que, se Alfonso X escribiu as cantigas de Santa María, era porque a lengua da súa familia. O que hai que explicar é por que Alfonso X escribiu en castelano, porque un momento que a lingua que colleu como lingua romance en lugar de latín foi o castelano e non o galego, porque o galego era a lingua da súa familia. E, como evidente, o castelano é unha lingua posterior, por así decirlo, na codificación ao galego, e iso sí que había que explicar. Evidentemente, ninguén o explica. Curiosamente, ademais, cando Alfonso X instituiu o castelano como lingua romance para facer a prosa, neste caso administrativa, en lugar do latín, en Galicia non. Así como Don Dinís pasou do latín ao galego, en toda Galicia tamén se mantivo galego, e iso que estaba naquele momento na mesma coroa, na coroa que incluso os historiadores galegos, algúns galeguistas, chaman de Coroa de Castela, e incluso se acepta mencións, por exemplo, ao Miño como a fronteira entre Castilla e Portugal. O sea, en fin, son anécdotas simplemente que digo, pero son profundamente reveladoras. Pois ben, neste momento que vivimos, por ir a extenderme, a definición de España como nación única, se España é unha nación como tal, digamos, como unha parte da península, e España non te pode vencer, evidentemente, non? Esa definición como nación única, incluso como nación exclusiva, nega moi especialmente a Galicia, algo estou dicindo. E nega, ademais, a partir desa negación histórica de poder, en definitiva, non somente nega os aspectos político-institucionais, sino tamén nega a lingua, e incluso, a partir desa negación, se entende o que pasou históricamente Galicia nos aspectos sociais e económicos. Por exemplo, sin esa dominación que hai e sin permitir que se desenvolvera a economía galega como lle correspondía, despois de todo, digamos, a demografía galega atinxía algo así como o 10% de toda a xente que vivía na chamada Coroa de Castela durante séculos. De tal maneira que incluso en 1800 Galicia era o doble de poboación que Cataluña, en 1900 a mesma poboación que Cataluña e agora somos dúas veces medio menos que Cataluña. E esa situación, cando os galegos, diríamos cubriron
coas súas persoas, coas persoas a toda a península, non ten máis que unha explicación política dunha relación no Estado español, un tratamento que realiza o Estado español, que negaba a todas as posibilidades que tiña, incluso a súa propia característica xeográfica, preciosa para un desenvolvemento económico, como se pode ver cunha mirada positiva. E, ademais, esa dominación, diríamos, económica, institucional, etc., repetindo no pasado, que pasa hoxe, producirse nun momento que Galicia, o povo galego, foi marxinado, o deixar aos lados señoríos, todos os señoríos eclesiásticos e nobiliarios, que cubrían prácticamente toda a superficie de Galicia, ou únicamente o 8% era de realengo, en todo ese tempo que mandaba ou unha parte do dominio nas monarquías, Habsburgo e Borbón, Habsburgo sobre todo, eran nobres e eclesiásticos galegos. Eu, de vez en cando, de onde se me ocurro, conto, ahora xa non teño recuento actual, o que pasaba aí dos anos, o ano e pico, onde todos os que mandaban a Madrid eran galegos. O fiscal xeral do Estado, a presidenta do Tribunal Constitucional, o xefe da Iglesia, o xefe do Exército, o presidente do Bilbao, o presidente do Banco Popular, o secretario xeral do Peixe Sobreiras, o aspirante a gobernante que goberna agora, o vicepresidente en fin, podía seguir toda a xente que mandará. Históricamente, as clases dixentes galegos mandaron en Madrid, con gran medida mandaron a Madrid, pensade que a metrópole de Santiago de Compostela chegaba a Ávila. Chegaba a Ávila, eran todas as diócesis, xa non vou máis atrás cando mandaba tamén en Lisboa, pero non me meteré por yo, xa, non? Chegaba todo, Galicia, Astorga, Zamora, Salamanca, Badaxoz, Coria, Ávila, era poderosísima durante o antigo réxime hasta o século XIX, a metrópole de Santiago, e durante todo ese tempo, prácticamente todos os arcobispos eran alleos a Galicia.